Esa pregunta sí que é ben complicada. Con dicirche que eu publiquei o primeiro libro con 40 anos xa, eu sempre digo que eu son unha esperanza para todos os escritores, non? Digo, se se pode publicar con 40 anos, ainda se pode publicar, non? Son un escritor novo, afortunadamente, nese sentido. E a clave, bueno, pois eu non o sei, eu como lector o que busco son historias que me cheguen, e tamén hasta certo punto que me axuden a interpretar un poquinho máis a realidade, independentemente que sexa un xénero máis realista ou menos, pero sí que me axude a dar claves para a realidade que vivo. Bueno, pois eu supoño que o apoio que precisa é o do público, non? Eu creo que sí que hai un público, o que temos é que volver a encontrarnos un poquinho con el e tamén sacar un poquinho a literatura de onde estamos sempre, non? De determinados actos máis pechados e a ir a cara a actos máis abertos. Eu creo que sí que hai o público, a dificultade é que esa pequena masa crítica, que é certo que é moi pequena agora mesmo en lingua galega, ila afortalando para pa seguir medrando. Eu son optimista, estou seguro que nunca peor, sempre mellor.